como vedes, presentamos a nova imaxe desta edición con un cartel de Xulia Vicente. É un cartel que realmente estamos moi contentos, moi satisfeitos do traballo de Xulia, que aporta un valor engadido á 31ª edición do festival. A cargo da animación, ao igual que na pasada edición, está Soraya Picouto na animación e Sebastián Mato na sonorización. Leveino un pouco ao meu terreo e fixen unha proposta propia. Entón, esa proposta xira ao redor de dúas ideas principais, que son cousas que me estaban a min como rondando a cabeza últimamente. A primeira delas é como esta idea do desfrute do proceso creativo que está representada nas personaxes, non? Que son como rapaces, rapazada, que está digamos, experimentando coas ferramentas do cine neste caso, dun xeito bastante lúdico na actualidade. Para as profesións creativas, que a verdade son bastante precarias, sempre temos como que ocupa o noso tempo esa preocupación por sobrevivir. Entón, esa preocupación, esa ansiedade, todos esos temores, da actualidade, da precariedade, levannos a esquecer se cadra o motivo polo que empezamos a facer isto, que non son os cartos en absoluto. A segunda idea, que está máis ligada á árbore que sae do ollo, é como esta outra idea tamén do proceso creativo que a mí me interesa moito, que é un pouco un dos motivos polos que facemos, ou un dos motivos para que exista a arte, a creatividade, que é compartir ideas, non? Esta idea de plantar unha semente no ollo nos demais a través da obra artística. O último detalle, que sería a conexión con Ourense. Eu, cando empecé a facer o cartaz, preguntei a un colega que é de aquí como que cousas identificaba con Ourense, e unha das que me dixo foi a garza, non? Entón, por eso, hai como paxaros un pouco máis se cadra xenéricos, pero hai un moi importante que está nun punto moi clave do cartaz, que é a garza. Creemos que o festival contribuye a mantener ese ecosistema cultural que hai. Efectivamente, dáse oportunidade a unha diseñadora, a unha creadora, dáse oportunidade a moitísima xente de entrar, de manteñerse, de participar. En definitiva, importantísimo ter talento, pero tamén importantísimo retelo. É moi importante que non se nos vaya, que non esmoreza, que non deixe de facer esa actividade.